Ola, moi boas tardes a todos e sexan benvidos ao primeiro concerto que ofrece a Banda de Música Xuvenil de Xinzo coa colaboración da soprano Teresa Novoa. Concerto adicado nesta ocasión a zarzuela, xénero que xorde en España e que se distingue da ópera por ser en castelán e alternar partes cantadas e partes recitadas. E sen máis dilación comezaremos con La leyenda del beso. Estreouse con gran éxito no Teatro Apolo de Madrid en 1924. Esta zarzuela é considerada a obra que leva a fama os mestres Reveriano Soutullo e Juan Ver. O desenvolvemento da trama transcorre no parque dun castelo en terras castelás, no que uns xitanos nómades acampan nel, e o señor do castelo, Mario, namórase da xitana Amapola. Pero hai unha lenda que di que Amapola está baixo un maleficio. Se un home bica, o home morrerá. A banda será encargada de tocar esta peza, interpretando a parte do foxtrot. Así, recibimos a don Roberto Sánchez, director da Banda de Música Xuvenil de Xinzo. Un aplauso.
Despois desta peza moi coñecida por todos, gustaríame presentar a soprano dona Teresa Novoa e farei unha breve reseña sobre a súa dilatada traxectoria profesional ao longo destes anos. Tras finalizar a carreira de piano en Galicia, trasládase a Madrid para realizar os estudos superiores de canto no Real Conservatorio da capital, baixo a cátedra de Pedro la Virgen, obtendo as máis altas distincións como premios de honra. Perfeccionou estudos cos mestres recoñecidos como Montserrat Caballé, Jaime Aragal, Ángeles Bulín, Ileana Cotrubas, Ian Bach e repertorio vocal con Félix Lavilla e Miguel Zanetti. Entre as súas actuacións cabe destacar a interpretación da primeira grabación mundial de Cantos de Amor e de Guerra, de Joaquín Rodrigo, coa Orquesta Sinfónica da RTV, dirixida polo mestre García Asensio, no Teatro Monumental de Madrid. Actuación grabada en directo para o CD homenaxe a Joaquín Rodrigo, que máis tarde sería Premio de Música en 2001, a Frauta Máxica no Teatro da Zarzuela e a Misa en Do menor de Mozart, dirixida por Peter Mack no Festival Mozart de Madrid, e posteriormente en Coruña, coa Orquesta Sinfónica de Galicia, dirixida por Víctor Pablo. Na súa incursión no teatro lírico, a ópera española de Dolores de Bretón en Xerez, Oviedo, Santander, Málaga, A Coruña, etc. La Bruja de Chapí, Bilbao, As Palmas, Xerez, Santander. En Madrid e Málaga interpreta Me llaman la presumida e La calesera do mestre Alonso, de quen grabou un CD de obras coa Filarmónica de Málaga, con Juan de Urdaeta á fronte. Actuou nos teatros e auditorios máis importantes de España: Auditorio Nacional, Teatro Real, Teatro da Zarzuela, Arriaga, Campoamor, Villamarta, Palau da Música de Valencia e un longo etcétera. Realizou durante varios anos xiras de zarzuela e clásicos de Nadal coa cadena COPE por toda España. Actuou en homenaxes tan relevantes como os dedicados a grandes figuras como Manuel Ausensi en Madrid, Ángeles Bulín en Coruña, Pedro la Virgen e o mestre Francisco Alonso. Estreou unha versión concerto Mariscal, Rodríguez Losada en Vigo, A Coruña, coa Sinfónica de Galicia dirixida por Xoán Trillo. Así mesmo, tamén estreou a ópera galega de Fernando Arias, A Raíña Luca, en A Coruña, e Grandes Saos Desertos, poema de Fernando Pessoa, en música de Xoán Trillo, coa Real Filarmonía de Galicia dirixida por Paul Daniel. Das súas actuacións no estranxeiro, destaca o concerto inaugural do Festival Don Quixote de París e no Auditorio Gabriel Fauré, a Bienal de Música de Toulouse en Colomiers co espectáculo Hispanias Míticas. En Cuba, no Teatro Amadeo Roldán e Teatro Lírico da Habana, Brasil, etc. Foi dirixida, entre outros, por Peter Mack, Tulio Gallardo, Víctor Pablo Pérez, Ros Marbá, Miguel Ortega, Basili Petrenko, Miguel Roya, Carlos Riazuelo, Luis de Martínez, Juan Trillo, Luis Malleiro, Moreno Buendía e Juan de Urdaeta. Foi profesora de canto na Escola Superior de Canto de Madrid, unha das máis prestixiosas a nivel internacional. En actualidade, exerce o seu labor docente no Conservatorio de Música de Vigo, compaxinándoa coa actividade artística. E as dúas primeiras pezas coas que nos deleitará coa súa voz serán La Gran Vía e La del Manojo de Rosas. De La Gran Vía interpretarán a parte Tango de la Menegilda. Nos arredores de Madrid dialogan o paseante e o cabaleiro de Gaza. O seu diálogo versa ao redor da política cuxos defectos conclúen son xerais en todo o mundo. Terminada a discusión entra Menegilda, como se lle chamaba así as criadas en Madrid. Explícanos como lles ingeniou para sair adiante co seu escuálido soldo de serventa. E aínda que acabou a ama botándoa da casa, a súa carreira continuou. E non se pode queixar da súa actual colocación. Cando termina a súa explicación, a Menegilda empeza a buscar o seu noivo e traba conversación co cabaleiro de Graza. Despois de coquetear un pouco, chega o seu noivo e vanse os dous. La del Manojo de Rosas é unha das composicións máis famosas de Pablo Sorozábal. Nela hai un garaxe, un bar e unha florería chamada La del Manojo de Rosas. Por aí van pasando diversos personaxes que nos van contando as súas historias e as relacións que manteñen cos demais. No centro de todas elas, unha nova e guapa florista que se debate entre dous pretendentes de oposta condición social. A protagonista, Ascensión, acaba de descubrir que o seu pretendente non é quen di ser. Por iso, esta romanza ten un carácter triste e melancólico. Con todos vostedes, Teresa Novoa e a banda de música Xuvenil de Xinzo. Un forte aplauso.
Es que sin saber
La del Soto del Parral é a segunda zarzuela dos mestres Soutullo e Ver, que consigue un gran éxito coa que comezan a obter recoñecemento. Nesta obra afástanse do ambiente de opereta que predominaba no seu anterior traballo, para chegarse ao costumismo rural. A acción transcorre nun pequeno pobo da provincia de Segovia, nunha leira de labranza chamada O Soto, habitada polo matrimonio Germán e Aurora. Esta parella está a comprar co seu traballo a facenda a Miguel, o seu dono. Germán atópase nunha difícil situación, xa que sabe que a Miguel, que regresou recentemente ao Soto, non lle convén a Angelita, muller da que está namorado. O tío Prudencio, pola súa banda, alimenta os celos de Aurora cara Angelita e provocan a desconfianza da esposa, así como o enfrontamento de Miguel e Germán.
Chotis de la Gran Vía e el Barberito de Lavapiés serán as dúas últimas pezas desta primeira parte do concerto. No Chotis de la Gran Vía, a introducción sitúa o local no Madrid de entón e logo descríbese a sí mesmo como baile de criadas e horteras. Tras enumerar a lista de condicións que fan falta para que o país funcione, acaba situando a data do próximo nacemento da Gran Vía o 30 de febreiro, e como todos sabemos, febreiro non ten 30 días. Pola contra, no Barberito de Lavapiés, Romanza de la Paloma, fala que nos arredores do Pardo celébrase moi concorrida a Romaría de San Eugenio. A ela asisten tamén Lamparilla, un popular barbeiro coñecido polas súas aventuras, que se atopa con Paloma, unha costureira a que pretende. Paloma, unha costureira namorada de Lamparilla, é a intérprete desta romanza e pertenece ao primeiro acto onde ela fai a súa entrada en escena. Recordámoslle que xusto ao rematar o Barberillo de Lavapiés faremos un descanso de 15 minutos. Rogamos que antes deses 15 minutos estén por favor sentados nos seus asentos para continuar con o concerto. Gracias.
Despois deste breve descanso, continuamos con La conquista del mundo. Chotis dos mestres Soutullo e Ver. Instrumentación Mariano San Miguel. Zarzuela cómica en 2 actos. Ano 1933.
Las hijas del Cebedeo. Carteleras é unha romanza para soprano ou mezzosoprano lírica do segundo acto da zarzuela cómica, Las hijas del Cebedeo, con música de Ruperto Chapí e letra de José Estremera. Esta romanza interpreta o personaxe de Luisa, que pola súa ignorancia crea multitude de malentendidos. O tema é tamén coñecido como Al pensar en el dueño de mis amores, e formou parte do repertorio de grandes divas da lírica. Las hojitas son la flor. Caprichosa yo nací, la quiero solamente para mí. Ay,
Lumes de Verbena é un dúo canción madrileña do mestre Reveriano Soutullo. Y ya por último, La Tempranica y El último romántico. El último
La Tempranica pode considerarse unha obra breve e simple. Con todo, destaca o número La tarántula é un bicho moi malo, que se converteu nunha das pezas favoritas das solistas nos concertos de zarzuela. O argumento basease no amor imposible dunha gitanilla por un señor andaluz, no ambiente típico das terras de Granada. El último romántico, pola súa parte, ten carácter de casticismo que cheira a España no pasacalle da Mantilla, que vai aos toros e o servón. Os poucos van chegando as señoras aristócratas, ataviadas coa clásica mantilla española e a fronte delas aurora. A historia comeza nun café de Madrid en 1872, onde adoitan reunirse grupos de mozos a discutir de política e preparar conspiracións que nunca poñen en marcha. La tarántula un bicho muy malo, no se mata con piedra ni palo. Que huye y se mete por todos los rincones y somos malinos su picazón. Ay, mare, no sé qué te pasa, ya repasé por la EMA y a principio hay que entrarme, hermana de la templera. Será que a mí me ha picado la tarántula dañina y estoy todico enfermado con su sangre tan endina. Te coman los mengues, maldita la araña que tiene la barriga, pinta una guitarra bailando se cura taxando dolor. ¡Ay! Malaya la araña que a mí me picó. No le temo a los rayos ni balas, ni le temo otra cosa más mala. Que me hizo mi padre más guapo que un gallo, pues ese bichito lo parta un rayo. Ay, male, yo estoy maricón, me están entrando unos suores que me han dejado seco y cambiando mi pobre. Será que a mí me ha picado la tarántula dañina y por eso me he quedado más largo que una sardina. Te coman los mengues, maldita la araña que tiene la barriga, pinta una guitarra bailando se cura cantando el dolor. ¡Ay! Malaya la araña que a mí me picó.
o magnífico concerto que nos ofreceron a Banda de Música Xuvenil de Xinzo e, por suposto, a dona Teresa Novoa pola súa maravillosa voz. Esperamos velos no próximo concerto. Non marchen, que hai algunha sorpresa e o presidente da banda quere decir unhas palabras. Ahora sí, un cordial saúdo e ata a próxima. Bueno, primeiro, de parte de todos os músicos, do director, de Teresa Novoa, queremos agradecer a vosa presencia, porque sin este público, este auditorio abarrotado, que tuvo que quedar xente fora por un tema de seguridade, é algo para nós espectacular. Espectacular, e queremos agradecerlo, casi non teño palabras. Quería facer uns pequenos agradecementos. Creo que non se me vai olvidar ningún, pero creo que hai que facelos porque isto, sen eles, tampouco sería posible. En primeiro lugar, quería agradecer, creo que está aquí presente, a José Luis Represas Carrera, que é compositor da nosa parroquia de Xinzo, que moitos dos arranxos que hoxe interpretamos foron feitos por él, entón quería pedir un forte aplauso para él e tamén para o director da Banda de Música de Valladares, José Ranilo, que tamén moitos dos arranxos dos que aquí se interpretaron foron obra da súa mano.
Tamén, por suposto, ao Concello de Pontareas, porque é verdad que fixo unha aposta forte para que este concerto se poda desarrollar aquí, que Teresa Novoa pode estar con todos, que a Banda de Música de Xinzo pode estar aquí e que podamos disfrutar todos deste magnífico concerto. Entonces, de parte do equipo directivo, de todos os músicos, de Teresa Novoa, moitas gracias. En este caso, señor alcalde, sus represas en representación de toda a corporación. Tamén queremos agradecer en especial a dúas persoas, os técnicos do Auditorio Municipal de Pontareas, Pedro e Paco, se encargaron de todo este tema de iluminación, do sonido, entón para eles, porque sin eles isto non sonaría como sonou hoxe, seguro. Moitas gracias. Tamén, a que máis ver, a empresa que está filmando este concerto e tamén a Radio Galega, que fixo unha aposta por estar aquí, interesouse por este concerto, e isto para nós é un motivo de orgullo, e todos estes micrófonos, e todo isto que vedes por aquí, e que está sendo grabado o concerto en directo. Bueno, escutarelo se pode ser pola radio nos próximos días. Tamén moitas gracias a eles. Por último, tamén, para nós é moi importante, o Hotel Condado, que colabora con nós para que o noso director, que por desgracia non é de aquí cerca, tampouco é moi lonxe, pero necesita un hospedaxe, colaboran con nós para facilitarnos este tema que para nós é prioritario. Tamén quería agradecer a todos os músicos, esta magnífica labor, estes intensísimos ensaios para que isto poda hoxe ser aquí interpretado. Porque isto non é cousa dun día, nin de dous, nin de tres, nin de catro. Hai moito traballo detrás, moito traballo, tanto por parte dos músicos, que é unha peza fundamental e primordial para que este concerto podera sair adiante. Así que a todos eles pido un forte aplauso. A noso director incluído tamén, quería chamar aquí a que suba a este escenario ao señor alcalde de Pontareas e súas represas, porque queda por agradecer a magnífica Teresa Novoa e queremos que ele tamén sea partícipe dese agradecemento. Entonces pido que suba o señor alcalde de Pontareas e súas represas. Para ter todo coordinado. Por último, antes de facerlle tamén unha súa pequena homenaxe a Teresa Novoa, quería agradecer a todo o meu equipo directivo que eu teño a honra de presidir. É un magnífico equipo que, gracias a eles, todo o traballo que leva a ter unha escola de música como a Escola de Música de Xinzo, que está a crecer e que vai crecer ainda máis, e a esta banda de música que está a crecer e vai crecer ainda máis. A xestión é toda moito máis fácil co meu equipo directivo e eu personalmente quería agradecerlo, porque sin eles eu solo non sería capaz de facer todo isto. E chega o turno de Teresa Novoa, magnífica soprano, a mellor soprano de Galicia, sin dúbida, e eu me atrevo a decir, e os músicos atrevemos a decirnos que a mellor soprano de España. É todo un orgullo ter aquí hoxe. Vamos a facer de entrega dun
pequeno agasallo que leva moito sentimento. Farei entrega ao alcalde de Ponteareas e esa represas. Por último, solo quero anunciar o noso próximo acto, que será o concerto homenaxe a Santa Cecilia, que faremos na nosa parroquia, e que este ano irá dedicado ao compositor da nosa vila e ex-director da Banda Municipal da Coruña, José Luis Represas Carrera. E sen máis, deixo da man do alcalde, que quere dicirvos unhas pequenas verbas, e ata a próxima. Moitas gracias a todos. Boas noites, a verdade é que despois de escutar a Teresa Novoa e a banda de música juvenil de Xinzo, eu creo que xa sobran as palabras, que é mellor que presumir, neste caso, de músicos e tamén de Teresa Novoa, pois, como moi ben decía o presidente da banda juvenil de Xinzo, ao nivel de calquer outra agrupación musical das mellores que pode haber no Estado español, e iso témolo aquí en Ponteareas. Por lo tanto, ser alcalde dun concello no que se presume da música, no que a música vai, casi podíamos decir, no noso ADN, pois unha satisfacción, e máis, neste caso, como o último acto desta semana de festas de San Miguel, poder rematalas con músicos de Ponteareas desta altura, pois eu creo que non hai mellor noche para unhas festas que esta, e felicitar a banda de música Xuvenil de Xinzo polo traballo que están realizando e pola iniciativa destes concertos que ao final, pois o que sirven é para que todos poidamos disfrutar deles e tamén, por que non, presumir da música de Ponteareas. Moitas gracias. Perdón, que se me escogía a nosa magnífica presentadora, Luana, totalmente colaboración desinteresada, e sin ela isto tampouco brillaría como brillou hoxe. Gracias, Luana.
Thank you.